O Concello de Boiro celebrou este sobes a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de setembro. Na sesión aprobaronse varios puntos, como a modificación para a instalación de terrazas, a nova ordenanza de circulación ou a aprobación de créditos extraordinarios. O Pleno de Boiro correspondente ao mes de setembro celebrouse na tarde noite de onte na Casa Consistorial. A sesión contou coa ausencia da concelleira do PSOE María Uteiral e comezou coa ausencia tamén do concelleiro, dice Boiro Manuel Velo, que se incorporou ao inicio do segundo punto da orde do día, onde manifestou a súa opinión sobre a moción aprobada para determinar as subvencións nominativas do 2020. Aunque estas subvencións, estas subvencións son moi necesarias pois os clubs, están asfixiados, contan con elas, e hai que, é hora que atrágala, porque nos encontramos entre a espada e a pared, votamos que non, fastidia esos. Os clus. Votamos que sí. Entramos nunha ilegalidade. Porque non é correcto. Así como os, o capítulo sexto, que se está gastando, do capítulo sexto, cando non se pode tocar, se non hai presupuesto. Non se pode gastar. Eu vexo que hai que tirar como se pode, pero, desde o ojo, eh a documentación, o diálogo é, é bo para un goberno os demais. Outro punto que saiu adiante foi a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos onde o BNG se astivo xunto ao Partido Popular e Iceboiro modificación que se fai para a aprobación dunhas facturas que son froito da xestión do, do goberno eh, facturas que ademais son de finais do ano 2019, senón, son os, as que atenden a, as que responden ás súas prioridades e, as, e aos seus puntos de mira. Eh, non fixeron outra vez unha previsión do, do gasto para metelo no, no novo orzamento e entón pois ese é o motivo polo que nos imos a ester. Unha das mocións que tivo unanimidade foi a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos de transferencia de créditos entre distintas áreas de gasto. Eh, en aquela moción que presentábamos no, no mes de maio, vexo que moitas iniciativas deste tipo que se presentaron nas distintas corporacións municipais fixo que a Diputación reaccionara. A Diputación Provincial fai este plan no que convida os concellos a participar para poder entregar pois, pues, subvencións en defensa ou de reactivación económica para todo ese tecido económico e empresarial e local que existe no noso Concello. En cambio, para a aprobación inicial da ordenanza da circulación do Concello de Boiró, votaron a favor todos os grupos exceptos populares que se astiveron. O concelleiro socialista Luis Ruiz falou desta proposta. Entende como xa manifestei no seu día, é crear un documento de ordenación da circulación de vehículos no ámbito territorial do concello de Boiro, que é onde se teñen as competencias que a lei que a lei nos dá. Pero a parte de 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 crear un ordenamento, unha ordenanza, eh bueno, pues, facultase tamén a posta en marcha de ferramentas que non se están, que non se viñan utilizando no noso concello e que teñen demostrada a súa eficacia dende xa fai moitos anos en en outros concellos ferramentas como é a zona azul, por exemplo, que no caso de Boiro será unha zona azul gratuita que limite temporalmente e que facilite a rotación de vehículos naquelas zonas, por decirlo de alguma maneira, pois máis, máis administrativas. Pero bueno, eu... nos vamos a externos porque entendemos que unha ordenanza debe existir, pero creo que debe ser máis meditada e, eh, como lle dixen antes, hai que mirala porque estas cousas as cargo o diablo e nunca se sabe como acaban. Moitas gracias. Por parte de Ciudadanos, en cambio, o seu concelleiro Carlos Rodríguez manifestouse en contra do uso de remanentes. Perdón, eh, bueno, sin entrar no fondo da cuestión, porque isto podes eternizar, sin entrar no fondo da cuestión, eh, perdón, sin entrar na forma, eh, o que vamos a votar é o fondo. Estamos en contra de que se utilice o remanente municipal, e, por lo tanto, nos vamos a quedar con eso. Non vamos a entrar no debate en como está presentada a a moción porque realmente o que nos parece un atropello é que se utilice o aforro acabado polos concellos eh porque non supo xestionar as cousas de outra maneira. Gracias. Tamén se aprobaron outros moitos puntos, como a modificación do regulamento do Consello Escolar Municipal ou a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a Lei de Memoria Histórica.